dado que é o tudo em que os 9 irmãos, desde que fomos os 5 maiores, aprendemos o ofício, pero diversificamos o trabalho, outras, tivemos outro grupo de empresas, pero que é o torneo, ou havia que vivir do concepto da artesanía, habrá que abrir, vemos em quem, pero bueno, eu, desde logo, non sou capaz. Então, tivemos que industrializar e fabricar industrialmente o que demande o mercado relacionado a madeira. Então, ampliamos aí. Chegamos a ser 4 traballadores, fai pouco, cando rompeu a burbuja chamada inmobiliaria, que afectou-nos, porque nos outros mandamos para moitos sitios, sobre todo para a Austrália, para as Caleiras, afectou-nos. E baixamos a 11. Somos agora a mitad, no sector da madeira. Entón, ali temos un torno industrialmente. Pero, bueno, eu de cargo en cargo, para que isto non se perda, conservo de alguma forma isto. E transmito un pouquinho os conhecimentos, para que non se perda de todo. Porque é increíble que quen ten afición ao torneado, que, de feito, fai 11 anos que se empezou ali cerca, nun sitio que se chama Xermado, empezaron a facer uns encontros de torneado, son toda esta xente que promoveu e tal, viñeron de fora, de Inglaterra, Suiza, de cantos sitios son, viñeron ali torneado e tal, encontros que se fan informados unha semana e tal, bueno. E vexe que hai moita afición. Entón, calquera que lle guste tornear a madeira, que lle guste polo que seña, tornear é fácil. É como aprender a andar ou a escribir. Necesita un tempo. Un cativo aprende a andar a forza de golpes. Se non ten que o apoie. Se ten que o apoie, o axude e enseñe, non leva os golpes. Escribir igual, se é un bom maestro, logo aprende. O torneo é igual. O que son os torneados con yerga, neste caso, é o que se ve na fotografía, xa é unha cousa a parte, pero o torneado básico é que a gubia, a trencha e o madano. Son tres ferramentas. É un torno que dea voltas, seña como seña, con tal que dea voltas para cada peza. Unha persona que teña afición ou que lle guste, con un que lle enseñe, un maestro que seña práctico, que lle enseñe nun día, aprende a tornear. Despois a práctica é aprender a facer as letras ben. Lógicamente, aprender a escribir, un maestro enseña a utilizar a pluma ou o lápiz. Logo se aprende. Despois, aprender xa, bueno, vou copiar aquela letra, xa me empeza a salir e a raíz de aí empeza a aprender. O torneo, que as gubias, esas ferramentas básicas, nun día podes aprender. A yerga, que é que falamos, xa se necesitan os conocimentos un pouquinho máis elevados. Máis práctica co básico, que son as gubias e tal, pasado un tempo xa se pode pasar a aprender coa yerba. Mentras tanto, vexo moi difícil aprender coa yerba. Ahora, a iniciarse, un día que teña un bom maestro, aprende calquera persoa, que teña un poquinho de capacidade, que teña interés de superación. Porque unha cousa é levar un golpe e dicir, non volvo a fazer eso, aí te eche un golpe, pois vou saber por que foi. E así que aprendes o porqué, xa non volves a tropezar na mesma pedra. Entón, avanzas. É como todas as cousas. Practicar isto. Se agora que mencionas o dos encontros de torneos, quería dicir que, bueno, nos encontros sempre ven algún torneiro francés ou inglés ou algún país estranxeiro que son profesionales, que xente que vive exclusivamente deso, que se dedica a cursos ou demostracións ou tal. Pero todos, absolutamente todos os que trouxemos, cando vieron traballar a Lolo, alucinaban por o sea, a técnica de Lolo de traballar coa yerga é única. Única en España, por suposto, e fora tamén. Porque, que eu sepa, hai algunha técnica parecida dos torneiros asturianos que traballan co torno de pedal, que usan unhas ferramentas parecidas, pero non ao nivel e a técnica que utiliza Lolo. Isto porque é a continuación dunha tradición. Estes que menciona Fernando, se vedes a mellor, poden ter o vídeo, bueno, no medio da asociación, podes conseguir un vídeo deses, enseñaros un día que pezas fan, que os quedades asombrados. Son xente, ao mellor é un ingeniero aeronáutico que tiña afición, perfeccionou un sistema, que ten unhas pezas determinadas, que non ten que ver co torneado tradicional, sino con pezas que, co torneado e imaginación que se lle dá, fan virguerías que vedes que é casi imposible facelas, casi imposible, pero así que as vedes facer, coño. Sin embargo, cando ve traballar a Lolo, que é isto? A Lolo, que é isto? É
O meu caso non é que seña mellor nin peor, porque eu sou igual, é diferente. É diferente. Porque así o día pasado. Bueno, pero tú contarías a experiencia de Francia e... Claro, contas esa experiencia de Francia cando te viron chegar con todo o momento. Ah, sí, le veo un turno bello para invitarme a uns encontros a nivel mundial e non podían ser altín cerca dos Alpes dos Pirineus dos suizos e ali éramos 39 torneiros de todo o mundo, desde a Australia hasta o quinto pino, e despois había 400 persoas que iban pagando para ver uns encontros con outras amigas. Eu, claro, pedironme que levara o porno velho, a chegar con todos os malos, todo. Bueno, non era a risa, pero bueno, pois había, ali os encontros eran un pueblo, por horarios, todo coordinado, para que se pudera ver todo neses días, según os horarios, podían ser torneado todos os torneiros. Bueno, nunha carpa melloráramos dous, noutro outro, un boca a outro, e así sucesivamente. Eu fijeime, tuve unha picaresca gallega de fijarme, porque xa sabemos que os gallegos son, non se sabe nis que a donde van ni de onde ven, pero bueno, é unha pequena gallega que son por lá. Eu fijeime no que facíamos outros, antes de tocar a gallega. Eu vi, había un inglés ali que tiña un torno desde millóns de pesetas, unha ferramenta sofisticada, explicaba, tiña a traductora, que era a mesma que tiña eu, inglés, francés, español, e traducía. Entón, o tío empezaba a contestar as preguntas, a charlar, a falar, tal, pasaba a súa hora e media, a peza seguía no torno, virutas non había, pero falaba moi. Entón, eu dixen á traductora, e cando pregunten, dices que espero a que terminar. Depois, pregunten, é xe fixo. Depois, a xente quedaba xe mirando, porque no tempo que estuvo, fixe unha nateira, unha copeta, unha miradeira, unhas peonzas e varias pezas. E ao final, non fixe falta preguntar, é preguntar, pero veron que o outro non lle vera nin sacar dentes. Eso foi o que despreste. E contes que te acabaron pedindo autógrafos pola casa. Firmaron libros. Estas son unhas pezas que neses encontros, estes son dos terceiros encontros, tiño valido. Este ano fixamos os 11 anos xa. Este é dos terceiros. Despois se colleban en pezas para facer unha exposición itinerante. Aquí hai pezas, curiosas, das de xente determinados, como os Jano Fernando. O que se pode facer da madeira, incluso pudrir a madeira, cando nosotros a madeira que é mala tirámola, esta xente, para facer cousas. E se tiene madeira. En setiembre está en Mololo, aparte de tres días no caso, e como farían as mulleres desa xente? É o que lhe guste. Xente incluso que se dedica moito a isto, centos e centos de pezas, catalanes, vascos, canarios... Son tres días en setiembre. Non, en Xermán. Cerquinha, cerca de Villar. A un cuarto.